Ola, somos Dani e Abril, e hoxe imos falar de Otero Pedrallo. O noso podcast chamase Otero en voz alta. Dani, se cho pregunto así, sen filtros, ti sabías quen era Otero Pedrallo antes de todo isto? Mira, se son honesto, sabía que existía, que era importante, por la rúa en Ourense, por algún instituto, por nomearlo en clase, pero nunca me parara a pensar, quen foi realmente ese home? A min pasábame o mesmo. Otero era como unha desas figuras que todo o mundo nomea, pero que parece lonxe, como se fose parte da paisaxe cultural, pero sen corpo. E de repente, poñeste a ler sobre el e danche na cara unha vida inmensa. Totalmente. É que estamos falando dun tipo que naceu en 1888 e morreu en 1976. Viviu prácticamente todo o século XX. E non só viviu, participou, pensou, escribiu, falou, escoitou. Foi un intelectual, pero tamén foi veciño, galeguista, mestre, andarín. Un galego enteiro, sí, porque o que máis me empantou foi que Galicia non era para el só un tema. Era o centro de todo. El vivía a Galicia como outros viven unha fe, con compromiso, pero tamén con afecto, con mirada crítica, sen edulcorar. E con moita paciencia, porque tampouco era un activista a impulso. Era un deses que vai facendo país, como a quen sementa. Primeiro as ideas, logo os libros, logo as clases, sempre coa mesma vontade, que Galicia tivese voz, que se coñecera, que se respectara. E iso vese todo o que fixo. Foi catedrático de xeografía en Santiago, o primeiro, de feito. Pero a súa xeografía non era desas de mapas secos. Era unha xeografía humana. Describía a paisaxe, sí, pero tamén a alma de cada sitio. Por iso tamén era camiñante. Tiña unha obsesión bonita por coñecer cada recuncho. Imagino andando polo Courel ou por Ribadavia, parando a falar cun vello, anotando como se chamaba aquela fonte ou ese monte que non sai en ningún mapa. É que non tiña presa. E así era como entendía o país, camiñando, escoitando, preguntando. Non estudaba Galicia desde un despacho, estudaba desde os pés. E logo tiña a parte literaria, que é inmensa. Escribiu novela, ensaio, biografía, teatro, poesía, artigos, conferencias. Era un torrente. E todo cun estilo moi propio. Nin pedante nin simple. Era unha escrita que se notaba feita, con cabeza e corazón. A súa novela máis coñecida é Arredor de sí, que é cause autobiográfica. O protagonista é un mozo galego que marcha fora a estudar, e cando volve ve a súa terra con ollos distintos. Non é unha historia épica e silenciosa, íntima, pero profundamente galega. Sí, e é curiosa esa mirada de volver ao lugar que coñeces e sentilo estrano, que é algo que nos pode pasar a calquera. Esa sensación de ser de aquí, pero xa non igual que antes. Otero sabía escribir iso con moita sutileza. E logo está o seu compromiso político, porque non se quedou nos libros. Participou na fundación do Partido Galeguista. Foi deputado en Madrid pola coalición galeguista en 1931. Participou activamente na redacción do Estatuto de Autonomía do 36 e mil cousas máis. E todo sen deixar de ser el mesmo. Falaba galego no Congreso, defendía Galicia sen eslóganes, con argumentos e cunha dignidade brutal. E sen desprezar o resto de España, que iso tamén é importante. El entendía a autonomía como un dereito natural, non como unha fronteira. E facía todo iso mentre seguía dando clase, escribindo, falando en actos culturais, facendo o país dende todos os ángulos posibles. Eu creo que non hai día que non deixara algo escrito ou pensado. E que era un traballador incansable, un apaixonado. Tiñañe dito o patriarca e con razón. Pero non era un patriarca de mando, era un patriarca de exemplo, de presenza. É algo que me gusta moito e que non era un dogmático. Tiña as súas contradicións, claro. Era relixioso, conservador en certos aspectos, pero moi aberto á diversidade de Galicia. Nunca caeu no socialismo nin na pureza cultural. E tiña sentido do humor. Un humor fino, irónico, moi galego. Liches o señorito da Reboraína? É un retrato fabuloso da fidalguía, decadente, cheo de retranca e cariño. Nunca insulta, pero tampouco perdoa. É un espello elegante. Sí, ese libro é unha xoia. É deses que les e dis, isto é Galicia tamén. Sen dramatismos, sen sentimentalismos baratos. Só verdade, escrita con arte. Ao final, o que Otero nos deixa é unha maneira de mirar, unha actitude. Non hai que ser como el, pero si podemos aprender da súa teima por coñecer, por contar, por non renderse.
Eu creo que o mellor resumo é ese, que fixo país sen facer ruido, e que todo o que fixo pensando en deixar algo detrás. Non para lucirse, senón para que nós, os que vimos despois, pudésemos camiñar un pouco máis firmes. Así que, se estás escoitando isto e pensas que Otero é só un nome vello, daslle unha segunda oportunidade, porque é moito máis actual do que parece. Grazas por chegar ata aquí. Vémonos no seguinte episodio.